teño publicadas 3 obras: Deshabitar unha casa, Nomes de fume e o meu último libro, que é Agosto. Vou ler algúns poemas de cada un dos libros, unha selección que me parece que poden sintetizar o que supón para min a escrita en xeral e entender a poesía en particular. Viñeron en grupos organizados e chamáronlles bandadas. Alguén dixo que o nome científico o determinaba o azar ou a mitoloxía. Logo o sangue dispón a caste. Entón entraron os paxaros e deshabitei a casa. Non foron proxectil contra a ventá porque estaba aberta. Ninguén os puido acusar de invadir o noso espazo porque estaba aberta. Din que sempre están abertas as ventás das casas dos pobres. A primeira vez non entendíamos. Lembro as súas gadoupas sobre os nosos peitos de nena. Mandounos erguer da cama e falou do corpo de Cristo. Logo exercía o transo da salvación e, ao rematar, limpar os xeonllos co cuspe. O lobo viña cada noite nos alcoba e entraba sen chamar, como entran aqueles que teñen permiso, e introducía a súa sombra nas nosas camas. Así aprendemos a odiar o ofrecemento da carne e a fame e as espiñas. Sempre hai premeditación na dentada. Desexamos esgotar o cuspe e levar os xeonllos mancados, en sinal de dó, pero ninguén miraba. Eles tiñan o que tanto desexábamos, os ollos grolos. Nosoutras só conseguíamos ter as pupilas dilatadas sempre. Pertencemos a un lugar escuro chamado casa, onde só compartimos as derrotas e o sangue que ás veces se derrama por un chan sen lousa. Intentamos sofogar, pero a soga é demasiado forte. Somos unha familia de lazos que matan e ninguén parece coñecer a diferenza. Temos as mans preparadas para o alimento igual que temos a memoria. Non obstante, é-nos prohibido o tacto. Comer cos dedos é pecado, pero ninguén vendía a nosa mesa. Tamén é pecado todo canto pronunciamos e arde. Palabras de amor, nomes, caricias, os nosos peteiros abertos esperando o verme ou a palla. Temos fame e Deus nunca nos proveerá de alimento. É pecado negar o garfo, pero precisamos coñecer as nosas mans, dominar o territorio, conquistalo, achegalas mansamente á boca. Eu só quero atopar o gran que hai baixo a casca do cereal secado e decidir se me importaría morrer esganada. Deus falou do barro e deulle forma. A calor do verán estimula as nosas glándulas. É por iso que suamos e percibimos nidiamente o cheiro das sardiñas. Debe ser moi duro ver morrer a un fillo. Un home xoga co espeto e os peixes. O lume inflámase por momentos. Adoramos esa claridade. O pau féndeas polo medio e rebórdanlles as tripas. Asiña arden. Os corpos mortos agarran ben a temperatura. Pensamos nas espiñas. Quizáis quedemos esganadas, cos ollos moi abertos. A escuma saíranos pola boca. Repasámoslle os osos á morte. Comeremos outro día. Perder sangue debilita. Vivir no escuro debilita. Debe ser moi duro ver morrer a un fillo. Aquí sempre morre alguén. É así como tiramos
outro nome ao escuro. Ese ano a familia falta a procesión e a festa. Aínda teñen os seus corpos abertos de parte a parte e a música é pecado. Pretenden negar así a ausencia e a vergoña. Os foguetes estoupan aló no cumio. No día do patrón amosamos o poder do grupo, o que atinxe a tribo. Os paxaros saen das bocas para pronunciarse. Durante unhas horas somos rito e papel de regalo. Os ruidos moléstanlles porque están abertos de parte a parte. Algúns corpos nunca se pechan e baixan a mirada cando rescatamos o seu nome de pedra. As mulleres de negro ofrecen o seu corpo á terra. É o xeito escollido para defenderse do infortunio, entregarse a él definitivamente. Amoreábanse os restrollos na parte de atrás da horta, os canos de col, os restos das vides para prenderlles lume. Todo canto non precisamos arde. Primeiro foi o fume, despois as labaradas. Ti convidábasme a tragar o aire. Se non chega aos pulmóns, non vale. Eu tragaba fume como se te inhalase a ti. Esa foi a primeira lección, aprender a levarte dentro. Non era moi grande a fogueira na que queimaron a túa roupa. Só os seus rostros demudados apuntaban á asfixia, procurando así a extinción do medo. Ningún paxaro é feliz entre as redes, pero quen pode liberarse da forza que o cativa? No sur é inverno. Non sei que pensarían meus pais se lles falase de Brancusi, da súa idea da beleza, da potencia do paxaro, do trazado errante que debuxa neste ceo gris da Argentina. Lonxe da casa, as olladas sempre teñen algo de perdidas, pero o fuxir exixe o compromiso dos corpos. Penso en ti, na miña idea do que gardo. Como serías coa pel mudada? Como serían os teus ollos de serpe, o teu sorriso, as túas tetas sobre a erva? Na escultura do bico, o amor é ciclope. Os brazos longuísimos representan a dozura do lazo tallado na pedra, a negación do afogamento, a representación da distancia entre o corazón e a casa. No sur é inverno. Alguén debería prender o lume. Adoramos esa claridade. O monstruo aliméntase de medo, de anguria a perder a casa, a non estar a salvo. Cada vez ten máis fame e procuramos de alimento a xeito de rezos, de rito, de silencio. Que sentes cando quedas esganada? Cando non pasa o aire e establecese un tabique entre o corpo e o oxíxeno. Esa é a diferenza, un tabique branco, branquísimo, como as nenas recibindo a comuñón, como as noivas que casan. A súa alimentación a nosa deriva, comenzar a perderlle o respeto ao monstro, ver ao lonxe, pensar na sede, desexar a carestía, querer matalo de fame. E sentir medo como sempre, e como sempre mastigalo con sabor a tabaco, con cheiro a espiña, con mirada amortuxada, sen fillos, sen tacto, sen Deus. Co vestido azul eras o ceo que asimila as estrelas todas e nos devolvía o resplandor nos teus ollos mortos. Non podería recoñecer o seu rostro sobre o meu, porque son outros. Por riba deles tamén pasou a morte, como se te comeran. Preocúpanme a túa ausencia e ti. Os lazos tamén alimentan o monstro. Non coñezo maior patria que o teu nome. Están aquí, neste cuarto. Viñeron pechados. Non me gustan porque sinto a súa presencia, como se respirasen. Tampouco me gusta a súa cor agresiva, impoñente. Nesta estancia nada se parece a elas. Agás o meu riso exagerado, cando falo por teléfono.
Querería matar en min todo signo de violencia. Quizáis a precise, pero non a quero. Non había outras e os tulipáns pareceronlle resistentes. A que teñen que resistir? Están mortos. A auga conserva levemente a apariencia, como cando conservan un cadáver no congelador. Aquí faise moito. A maioría dos homes son mariñeiros, entón debemos esperar a que cheguen para enterrar as súas mulleres, as súas nais, as súas fillas. A miña amiga estivo 8 días nun congelador. Matou nun coche vermello que fuxía da policía, na Arousa. Era verán, por agosto. O pai volveu en canto puido. No enterro, as miñas amigas vestiron o traxe tradicional, vermello. A min non me gustou, por moito que me contaran que ela o querería así. Por que o ia querer así? Ela o que non quería era morrer. Estou vendo os tulipáns, penso naquelas saias vermellas. Se lle dou volta ao turbante, son idénticas. Alí non había ledicia. Aquí tampouco. Sentadas no bordo, metemos os pés na auga e imitamos escenas de nenas felices que vimos nalgún filme tempo atrás. Non nos miramos a cara porque non temos nada que dicirnos. Falta unha. Deixamos caer os nosos corpos cara atrás. Desde entón, somos flores co xesto regalado. O cuarto quedou baleiro fai uns días. Elixín para ela a terra que recobre o abeto do xardín. Así o tería escollido para ti.